Luz verde o convenio entre a Deputación e o Concello de Pontevedra para actuar na Estrada Provincial de Tomeza. Unha intervención dirixida a mellorar a seguridade peonil neste vial coincidente co Camiño de Santiago. E había un problema histórico, que era que a esa estrada da Deputación, había un problema histórico que, había sitios nos que pasar non era especialmente fácil, non? Tanto a Asociación Amigos do Camiño, como todo, como o goberno local, como a Diputación, pois era un... hai tempo que estaban intentando resolvelo. O treito no que se actuará ten unha lonxitude de 2,5 km. Crearase unha senda peonil de 2 metros e medio de ancho pola marxe esquerda. Tamén se instalarán pasos de peóns elevados. Hai sitios nos que non se pode, hai que poñer, digamos, plataforma única e coexistencia, porque non hai para meter a senda, son dous puntos, non? Bueno, métense reductores, reordénanse que xa ten, etc. Non faise tal. Hai partes da estrada nas que si se podía facer algo máis ambicioso, non? Ou máis, pero foise a que tiña certa coherencia. A Xunta de Goberno local aprobou esta mañá o convenio. Así o expediente estaría listo para a súa asinatura e para a licitación da obra. Un proceso que se podería retrasar ao redor de 2 meses polo cambio de goberno na Deputación. Aínda que, segundo Mosquera, a actuación non estaría en perigo. A Deputación vai haber un cambio de goberno. Esta é unha obra que, en principio, todo o mundo está de acordo, que non é previsible, aparte de que aterre o novo goberno, e que, pois habrá un parón dunhas semanas ou algún mes. O convenio ascende a 1,74 millóns de euros. Desta contía, a Deputación achegaría o 80%. O Concello, pola súa banda, asumiría o 20% restante e o custo das expropiacións, que rolda os 20.000 euros.